Pontevedra contaba dende finais de outubro cunha amendua perimetral con pollo e marín. Así e todo, a Boa Vila pasa a partir de hoxe a ter un peche perimetral individual e, polo tanto, ninguén poderá entrar ou sair deste concello sen unha causa justificada. Este é un dos primeiros controis que se instalan neste concello para comprobar que toda a cidadanía cumpre coas restriccións establecidas. A Policía Local de Pontevedra, en este caso conjuntamente coa Policía Autonómica e Policía Nacional, xa se fixo un primer control esta mañá, concretamente foi no Paseo Colón. Procedeuse a dúas denuncias que non justificaban vir a Pontevedra e, bueno, a partir de agora pois faremos controis conjuntamente con outros corpos policiais e outros de xente individualizada, nosos propios, especialmente nos lugares de entrada e saída da cidade, non? O peche perimetral individual de Pontevedra traerá certas dificultades para os veciños que se desplazan diariamente entre, por exemplo, a Boa Vila e Poio. Así e todo, o portavoz da Policía Local asegura que estas novas restriccións facilitarán o traballo dos axentes. Para nós é moito máis sinxelo, en canto a que, al ser un cierre individualizado de Pontevedra, o municipio de Pontevedra, bueno, pois calquera outra persoa que se achegue á cidade de Pontevedra, que non sexa Pontevedra, lóxicamente, de principio é motivo de denuncia, a non ser que entre dentro dos supostos que así contempla a orde de justificación, non? Como ben sabe, por cuestións de traballo, os federados, aqueles que teñen protocolo coa Xunta de Galicia, algúns podrán desplazarse á cidade, outros non, en fin, e a partir de as 10 da noite, que como ben sabe, que muda o horario de estado de alarma, es decir, que a partir das 10 da noite xa ninguén pode estar tampouco nas vías públicas. Ao longo dos vindeiros días, a Policía Local de Pontevedra intensificará os controis nos accesos a Boa Vila. Manolo Mil pide á cidadanía maior responsabilidade individual para evitar as posibles sancións. O que vai a pedir son justificantes, ben justificantes de que está a traballar e que é de Marín e que ten que ir a Pontevedra a traballar, ou que se ven a atender a un familiar en Pontevedra, pois nós vamos a comprobalo, nós temos acceso ao padrón de habitantes, en fin, tenemos acceso incluso a acompañalo para ver se é verdade. Pero insisto, creo que ten que partir sempre da responsabilidade individual de cada un de nós, porque temos que ter claro cal é o objetivo, no? Que, insisto, é reducir ao máximo o número de positivos COVID.